Un acto electoral a min sempre me gusta aproveitar para transmitir o que un pensa neste momento, porque unha vez está saturado de eslogan, de campaña, do que dicimos un, do que dicimos outro. É normal, ao final isto é unha competencia tamén, un ten que facer a súa publicidade, a súa propaganda para que segue aos ciudadanos. Pero eu creo que máis importante, que vai máis aló da publicidade, é que a xente, o seu corazón, a súa mente, reflexione, pois, antes que está, cales son os problemas que temos diante, e que enfoque le dan por diferentes partidos. E eu creo que ninguén duda de que os socialistas que tuvemos e que temos compromisos, que temos cuños de identidade, que ninguén duda que a sanidade pública ao largo dos anos, eso foi unha obra na que fundamentalmente estuvemos a hacer. Que a educación pública foi unha obra feita por todos, pero tirando sempre do carro o Partido Socialista. Que é fácil que ahora incluso non valoremos na xusta medida o que son, o que significa eso. Pero cando pode empezar a peligrar todas esas cousas, tamén temos que tomar consciencia de que non sempre foi así, non sempre se pudo estudiar. Houve moitos chavales, máis chavales, daqueles eran por concepción, que acaso mandaban un fillo a estudiar, pero acaso mandaban unha filla a estudiar, pois son moi poucas familias. E houve moitos chavales e chavalas que non puderon facer porque os pais non teñen recursos. E iso non é tanto tempo. Estamos aquí aprobando. E esas cousas que nos parece que xa non están en cuestión, pois poden estar en cuestión. E hai na política partidos, opcións políticas que priorizan esas cousas e hai outras opcións que priorizan outras. Dicías antes que o Partido Popular non se preocupa da sanidade. O Partido Popular non, pero eu vou dicir, non fai moito tempo reflexionábamos poderosos as grandes empresas constructoras que o mercado da vivienda, que o mercado da obra pública estaba botado. Non había, porque cada vez as sociedades invertían máis, gastaban os recursos das administracións en servicios sociales, en educación e en sanidade. E eles decidiron que as grandes empresas constructoras, por que non se podían dedicar a dirigir hospitales e a gestionar hospitales e a gestionar servicios sociales e a gestionar colexios públicos. E tomar esas decisións, e daí desas decisións veñen o que despois os seus servidores, que son os partidos conservadores en toda Europa, poñen un modelo chamado de financiación público-privada. E eu quería hoxe falar un pouco deso, porque si é verdade que os socialistas temos un puño para defender esas políticas de igualdad que nos igualan a todos, sin embargo, parece na población que está metido que para gestionar as cousas económicas que son máis eficientes as opcións de dereito. E eu vou intentar, con as palabras que eu creo que xa sabedes todos, pero por si acaso hai algún despistado, vou intentar, en poucas palabras, argumentar que iso é unha falsedade, iso é unha mentira, iso é un eslogan reiterado do PP, pero que non é verdade. Primeira decisión que significa dilapidar recursos públicos. Construir un hospital de Vigo e darle esa construcción e a gestión durante 20 anos a un consorcio de empresas privadas, eso é dilapidar recursos públicos que llevamos a ter que pagar todos os anos 70 millóns de euros e sumamos ao final o coste dos 20 anos multiplicados por 70 e vale aproximadamente 3 veces e pico máis ese hospital
que se o fixéramos por un procedimiento normal. Por certo, estamos trasladando deuda, porque non só pretenden facer que se xa o empezaron, que queren facer o de Pontevedra tamén, e queren facer os centros de saúde e educación. Esas decisións son as decisións que máis ponen en risco o sistema sanitario. Porque é verdade que nunha época de crisis que pode haber dificultades e son moitos recursos. O presupuesto actual dos Sergas pois son 3.550 millóns de euros. Son moitos recursos. Moito. E nese volumen de recursos seguro que temos alguna capacidade de aforrar e de xestionar millón. Pero non nos creemos que estos queiran nin aforrar nin xestionar millón, porque están facendo unhas cousas moi sencillas. Cada ano metendo menos recursos ao sistema, desde que o goberno do señor Núñez Feijóo hai 500 millóns de euros menos na Consellería de Sanidade. Por un lado, meten menos recursos e por outro toman decisións que comprometen a viabilidade futura do sistema, porque encarecen o coste, porque, como sabedes, e o moi lícito, as empresas privadas que se meten un negocio é para facer negocios, non son hermanitas de caridade, nin son ONGs que van a facer isto por o ben dos ciudadanos. Así que esas dúas decisións que despois nos veñen a predicar, pero claro, machacan, non reconocen, saben mentir, repiten moitas veces, pero é unha verdade. Cando reiteras continuamente, vamos, hai un cartel no hospital que están facendo, digo, hospital 100% público. Oye, sí, será 100% público, pero durante 20 anos é destas empresas. E despois, cando falten 5 para acabarse de concesión, a decir que non empiezan cine, se me aumentas 10 anos, pues continuamos aquí. E iso ten un coste moi elevado para o sistema público, para o que é de todos. E eu creo que é para reflexionar que esas decisións ponen en risco a viabilidade do sistema. E non vaya a ser, que eu creo que si é, que aproveiten a crisis para tomar decisións que xa eles tiñen que saber. E ademais aproveiten botando a culpa aos socialistas, ademais que gobernos anteriores que eran despilfarradores. Despilfarro foi iniciar a obra do Monte Gallás, da Ciudad da Cultura en Santiago, que era máis invertido e esa decisión non a tomaron os socialistas. É a verdade que co goberno anterior, unha vez que xa gastaron 300 millóns de euros, pois non se paralizou, porque eu quero que outra golfada paralizar agora. O se levamos gastado, levamos gastado 500 millóns e pico millóns de euros e agora paramos. E non me dedicamos a nada. Iso é o remedio máis grande. Despilfar facer polígonos industriales como traemos cansados de veros, esparcidos por toda Galicia e por o interior, donde non é que non haxa empresas, é que non hai nin veciños, nin casas, e están por todo o interior de Galicia, para, en fin, estes alcaldes do Partido Popular, para dicir que teñen moita influencia e moito poder, que era un polígono industrial. Pois ben, un polígono industrial. Tendes un aquí bastante certo, do señor Louzán, que é un modelo de eficiencia, é un modelo de eficiencia de gestión económica. Fixe un polígono industrial en Barromeix que está absolutamente vacío. E non hai ningún empresario que queira comprar unha parcela porque foi todo unha trapallada legal e non hai seguridade xurídica. De feito, hai unha sentencia do Tribunal Supremo que vota baixo o polígono. Despilfarro é, isto digo, vou decir, os caras de Santiago para arriba non, fagan o porto exterior da Coruña ao lado dun porto que hai como de Ferrol que acababan de facer, non? E un porto exterior que o fagan nunha zona
que ali traballa o mar, que, en fin, eu creo que cando ven un inverno destes duros que traen que empezar outra vez de novo. Despilfarro é diseñar a entrada do AVE a Galicia, marginando unha población de 600.000 habitantes, como é a población de Vigo e a súa área metropolitana, de influencia de 600.000 habitantes, e despois houve que corregir esa decisión facendo un novo trazado por Cerdedo, planificando, que está aprobado o proxecto, e habrá que empezar con esa execución, porque non vamos a deixar a 600.000 habitantes sin acceso ao agua, ou non vamos a ter que ir a coller o agua a Coruña. Decisións de despilfarro son despilfarro, non sei se vai ser unha regla de presidente, unha macro feia que se está morta de risa por ano, para que unha vez cada 3 meses que teñen algunhas cuantas vacas, e iso foi unha decisión tamén do Partido Popular. Por lo tanto, eu creo que debemos de ser moi críticos, incluso con nós, con os gobernantes hai que ser críticos. E as decisións que se toman tenen que estar contrastadas, e temos que escoitar o que di dunha maneira ou que di doutra. Logo hai que escoitar, pero logo hai que decidir. Pero debemos de ser críticos, pero tamén hai que ser xustos. E eu non podo entender que a ciudadanía que vai a ganar o Partido Popular e que o den por ganado sabendo todas estas cousas que os españoles son medianamente inteligentes a maioría. E iso de que se creou o paro cunha varita máxica o día 21 non o pode creer ninguén. E se alguén o cree no noso entorno temos que dicir, oye, chaval, e non é vez. Como o paro, pois estamos nunha situación complicada, moi complicada, porque a construcción xa se construído todo o que había que construir é moito máis, e hai que esperar para que se venda o exceso de construcción que houve, e logo nunca vai a volver a ser o que foi. Afortunadamente, se non volveremos a ter outro problema. E entón, agora, pois, teremos que ir compensando con investigación, con iniciativas empresariales que vayan variando a oferta económica en diferentes sectores, e será unha cousa de pouco a pouco. Vamos a salir, claro que vamos a salir, digo Carmela sempre, vamos a salir. E ademais temos que salir todos juntos, pero non vamos a salir con milagros, por moito que diga que vamos a gobernar como Dios manda. Dios como manda. Non, hai que gobernar con sentido común, e hai que poner buenos ministros. E eu agora, estas datas, que son as datas do Prestige, miras para atrás e dices, buenos ministros, miras para atrás e cales son os vos para eles, pois igual recuperamos a Cañete, igual recuperamos a Trillo, a máis da súa casa, da Legión, e ven con Perejil outra vez, e nos meten problemas desos, que cando foi o Prestige quería bombardear o barco, quería bombardear, xa estábamos avión volando, sí, dixo ele, en entrevista. Entón, o cambio non é tal cambio, o cambio é unha marcha atrás, e a situación económica é verdade que é preocupante, é verdade que moitos, especialmente os nosos, porque o paro a que máis nos afecta é os socialistas, en xeral, a xente sencilla, a maioría de xente que están claro son familiares nosos, son amigos nosos, e teñen menos problemas do PP, que teñen mellor disposición para moverse en outros ámbitos, pero afecta a todos. E é normal que unha persona que este en paro que non sea moi dada, que non este moi animosa para participar, pero temos que convencer que eso non nos leva a ningún lado, ao contrario, o pode levar a complicarse e a que despois a ser decisións que paguen co allamos, pero eu hoxe non é o mellor día meu para transmitir moita ilusión, pero político, porque teño alguna situación personal complicada que non se mandar agora, pero que sepades que o día 20 é moi importante. O día 20 é moi importante non só para nós, sino para as generacións futuras, e non podemos, por unha crisis económica que saldremos, seguro vamos a salir,
non podemos perder esta sociedade que fomos construindo de seres iguales, de mulleres que hoxe falta moito camiño por recorrer, pero hoxe temen avanzado moito e queremos ademais compartir con elas e especialmente a nosa candidata Carmela